¿no? A ver agora, sí? Agora sí, mellor. Hola. Hola. Sí? Uf. Hola, boas noites. O primeiro, agradecer a vosa presenza aquí, como todos os días, pero especialmente hoxe coa que está caendo. A verdade que é un gusto ver a sala así. Continuamos co ciclo de casas modernas aquí na Academia de Belas Artes da Coruña. Nesta ocasión con Xosé Manuel Casabella, con Pepe Casabella, o que temos que agradecer a súa participación no ciclo. E además vai abordar a falta de unha, dúas casas, dous exemplos paradigmáticos da arquitectura moderna. E digo así paradigmáticos con este tono porque estivemos falando en días anteriores da modernidade mexicana, da modernidade finesa, da modernidade brasileira, e todos fomos facendo referencias en distintos momentos a estas obras en concreto ou a obras destes mestres da arquitectura que son Le Corbusier e Mies van der Rohe, os autores da Villa Saboya construída cerca de París, e da Casa Tugendhat construída en Brno, en actual República Checa, respectivamente, que son as dúas casas das que Pepe nos vai a falar. E estivemos sempre recurrindo en algún momento a estes referentes porque estas obras e estes autores son referentes para entender a arquitectura moderna e, por tanto, moi influentes en todas as obras que se fixeron a posteriori. Xosé Manuel Casabella, Pepe Casabella, o primeiro teño que agradecerche a túa participación no ciclo, pois para despistados, despistadas, simplemente unhas notas sobre o traballo de Pepe Casabella, doutor arquitecto. Estudou na Escola de Arquitectura de Barcelona, onde comezou a súa actividade tamén como profesor, que continuou cando retorna a Galicia coa fundación da Escola de Arquitectura, nun momento intenso, no? De fundación da Escola de Arquitectura, o Colexio de Arquitectos, etc. Bueno, na escola, aparte da docencia, foi director do Departamento de Proxectos e Urbanismo, foi tamén director da escola e académico aquí, nesta casa, e además é autor de unha nutrida obra arquitectónica, de obras moi importantes en Galicia e tamén nesta cidade, no? Por citar algunhas que todos coñecemos, pois a rehabilitación do quiosco Alfonso, a obra actuaria, a rehabilitación do Copacabana ou a construción da Casa da Auga, obras que además teñen recoñecementos prestixiosos. Así que, bueno, Pepe, moitas grazas, cando queiras. Moi ben, boas noites. Vou a falar de dúas casas, como dixo Luz, paradigmáticas, pero quero advertir paradigmáticas así relativamente, porque foron paradigmáticas en algúns aspectos, en outros menos. Bueno, como todas as obras de arte, teñen os seus arquitectos, teñen as súas luces e as súas sombras. Neste caso, vamos a falar primeiro da Villa Tugendhat, situada en Brno, na República Checa, obra do arquitecto alemán Mies van der Rohe. No ano 1932 vou a lelo porque, como isto era moi... Bueno, había que condensar moito e tuve que facer un pequeno esforzo de escribilo para que non pasarme da hora, porque seguramente incluso me vou a pasar, non? No ano 1932, Henry Russell Hitchcock e Philip Johnson presentan o seu libro Estilo Internacional, identificando os seus trazos máis característicos. Primeiro, a identificación da arquitectura como espacio máis que como masa, a sustitución da simetría pola regularidade como ordenación do deseño e a eliminación da decoración aplicada arbitrariamente. Eses son os tres principios que eles identificaron como máis característicos. Nese proceso vamos a falar da Villa Tugendhat, construída entre 1928 e 1930, un edificio situado, como dixe, na República Checa, polo arquitecto Mies van der Rohe, coa colaboración dunha arquitecta colaboradora, diseñadora, Lili Reich,
que foi considerado un dos paradigmas da arquitectura moderna en Europa, que pronto se converteu nunha icona do modernismo arquitectónico entre a Primeira e a Segunda Guerra Mundial. Mentras estaba a elaborar o proxecto Mies van der Rohe para a Exposición Universal de Barcelona, recibiu o encargo do acomodado matrimonio de industriais checos Fritz e Grete Tugendhat para construir unha mansión na capital morava de Brno. Naquela época era un dos centros europeos da arquitectura moderna. O feito de que os Tugendhat se dirixisen a Mies débese á inclinación que sentían en tanto que xudeos bohemio-alemáns pola cultura alemana. Grete Tugendhat vivira algúns anos en Berlín, onde coñeceu a ampliación que Mies realizara na casa do historiador Edward Fuchs, autor da Historia da Moral, que a levou a seguir de cerca a evolución artística do arquitecto. Mies van der Rohe, discípulo de Schinkel, admirador da obra de Berlage, concretamente da Bolsa de Haya, e de Frank Lloyd Wright, coincide con Gropius e Le Corbusier, seguramente, aínda que non está moi claro, parece que se cruzaron no estudio de Peter Behrens, pero que non era verdadeiramente un compañeiro de traballo. Pero, bueno, eles estuveron no estudio de Behrens, que naquele momento era un referente moi importante da arquitectura en Alemania. E chega a Berlín ávido de novas experiencias. Coñeceu o artista e cineasta alemán Hans Richter, entre as súas amistades figuraban persoas do mundo da arte como Van Desburg, Lissitzky, Hans Hart, Tristan Tzara, Hilbert Seimer, Naum Gabo, Anton Pessner, etc. Aos principios dos anos 20, en palabras de Frank Schultz, un dos máis certeiros e escrupulosos biógrafos de Mies van der Rohe, dice que os novos arquitectos depuraban a súa obra de ornamentos e outras referencias históricas. Trataban de ser funcionalistas, adaptando un vocabulario de formas dunha precisión xeométrica similar ás de produción da máquina, formando parte dun movimento máis amplo, de talante máis exixente, que se manifestaba en todas as disciplinas artísticas e non só na arquitectura. Cara a 1923, Igor Stravinsky compoñía a súa música nun austero estilo máis neoclásico. Arnold Schoenberg xa producira as súas primeiras escalas dodecafónicas. Picasso retornara aos seus experimentos cubistas e a unha figuración de gusto máis clasicista. De Stijl en Holanda e o construtivismo en Rusia buscaban un entendemento baseado nas regras da razón, e Le Corbusier en París promovía unha chamada á orden desde a revista L'Esprit Nouveau. A teoría da nova obxectividade triunfaba como doutrina estética entre os artistas de esquerdas, que vían nela alternativas para impulsar un proceso de abstracción tendente a erradicar as referencias naturalistas na pintura e na escultura, así como as historicistas na arquitectura. Ese mesmo ano de 1923 escribía Van der Rohe: a arquitectura non é máis que a vontade da época traducida a espazo. A nosa tarefa é crear a forma desde a esencia do problema cos medios da nosa época. Eran momentos de gran agitación en Alemania. Hitler publica en 1925 o primeiro volumen de Mein Kampf. Oswald Spengler publica un dos libros máis lidos naqueles anos, A decadencia de Occidente. E a doutrina do espírito da época fíxose moi popular entre os artistas da vanguarda, e a revista G tivo unha gran repercusión
entre unha gran repercusión e influencia sobre o pensamento e a ideoloxía de Mies van der Rohe, como puxo de manifesto nos anos 60 Arthur Dressler, responsable do Departamento de Arquitectura do Museo de Arte Moderna de Nova York. Antes do proxecto da Vila Tugendhat, Mies van der Rohe xa realizara algúns as excursións na construción de vivendas unifamiliares, a casa de campo de hormigón armado, a casa de campo en ladrillo, a casa Wolf. Ademais, e froito da súa relación cos grupos de vanguardia berlinesa, levantara en 1926 o extraordinario monumento aos mártires da sublevación espartaquista de 1919, Karl Liebknecht e Rosa Luxemburgo, construído en ladrillo porque Mies cría, aínda que non era certo, que foran fusilados ante un muro dese material. O monumento foi construído no cemiterio de Berlín e demolido polos nazis en 1933. Tiña 6 metros de altura, 12 de longo e 4 de ancho. Pero a súa obra máis importante neste período será o encargo que recibe do Deutscher Verbund. Outro día gostaríame falar deste tema porque realmente foi unha organización empresarial modélica, porque non se dedicaron solamente a reivindicar cuestións empresariales, sino que promoveron unha forma de entender a construción, a arquitectura, a arte, que foi moi significativa para o desenvolvimento o futuro da arquitectura en Alemania e en Europa. Como digo, recibeu do Deutscher Verbund para construir a colonia Wessenhof en Stuttgart, un conxunto de vivendas modelo para a nova sociedade industrial alemana, que para a realización convocou a participar os máis destacados arquitectos da época. Poucos anos despois, chegaralle a Mies van der Rohe o encargo máis destacado da súa actividade en Europa, o pabillón alemán da Feira de Barcelona de 1929, onde inclúe a coñecida escultura de George Kolbe, a Mañá, aínda que Mies tiña previsto colocar outra figura moi celebrada en Alemania en aqueles anos pola súa representatividade, a figura xacente do tamén escultor Wilhelm Lembrun. Mies realizou o proxecto da Casa Tugendhat entre 1928 e 1929, de acordo co amplo e meticuloso programa funcional elaborado conxuntamente cos seus clientes. Para un número de 12 personas, unha unidade familiar de 6 membros, formada por os pais e 4 fillos, un servicio doméstico de 6 personas, unha institutriz, unha cociñeira, 2 doncelas, un chofer e a súa esposa. Unha total superficie de 1.370 metros cuadrados e unha superficie de terraza de 250 metros cuadrados. Desde o primeiro momento, para a señora Tugendhat estivo claro que Mies era o seu home. Tan impresionados estábamos, dice ela, coa súa personalidade e a tranquila seguridade da súa forma de falar. Era un seductor, non solamente neste aspecto arquitectónico, sino tamén en outros, que non vou a meterme neles, pero daría para outra charla, seguro, non? En unha conferencia pronunciada no ano 1969 confirmaba as intencións sobre o tipo de casa que querían a familia Tugendhat. Sempre quixemos unha casa moderna, con amplos espazos e formas claras e sinxelas. Do primeiro diseño que Mies lles presentou aos clientes, lembraba a señora Tugendhat, o que máis nos chamou a atención foi o espazo xigantesco da sala de estar, que só contiña, vou pasar algunha foto, que só contiña unha parede redonda e outra rectangular. Isto que lle chamou a atención, facendo referencia ao muro circular de ébano que delimitaba a zona do comedor e a parede de ónice da sala de estar. Apenas se fixaron no resto das características da casa, aínda que si da presencia dunhas crucecitas, dixo ela, colocadas cada 5 metros.
Que son esas cousas? Preguntaron, ao que Míos lles contestou, como se fose evidente. Son as columnas que suxeitan o edificio. Según manifestaron, a Gret Tugendal, con motivo da inauguración de 1969 da exposición sobre a obra de Mies van der Rohe, que na súa inauguración. O método seguido por Mies para a configuración do proxecto, coñecido como menos e máis, poñía en énfasis nos aspectos funcionais da vivenda, empregando o mesmo sistema de planta libre que no pabillón de Barcelona para a construción dun espacio fluido e continuo, utilizando os mesmos soportes cruciformes utilizados ali, en Barcelona, e o bloque de ónix que separaba a zona de traballo da sala de estar. A vila, de 3 plantas de altura, está situada nun terreo en pendente orientado ao sureste, que era o agasallo de boda da familia da noiva e que ofrecía unhas vistas inigualables sobre o casco antigo de Brno. A planta primeira acolle a entrada principal escondida da rúa pola parede semicircular de vidrio da escaleira que dá paso á terraza, ao hall de entrada e as habitacións para os pais, os nenos e a alla, os seus servicios. Nun bloque aparte desa planta alta, a planta primeira, sitúase o apartamento para o chofer e para o garaxe con acceso directo desde a rúa. Nesta planta veríamos perfectamente, non sei se se pode señalar, non sei se se ve a entrada, esa escaleira que facía referencia, o garaxe e o apartamento do chofer e a súa familia, aquí os dormitorios dos fillos e o dormitorio dos pais, cos seus servicios e a terraza. A planta baixa, esta que vimos antes, accédese desde a planta primeira por medio da escaleira curva da entrada. Está composta de 3 áreas. Esta planta está composta de 3 áreas: a sala de estar, unha pequena biblioteca e o comedor semicircular. Mais alá atópase a zona de servicios formada pola cociña, un oficio para a preparación da comida, en un sector aparte os cuartos destinados ao servicio, claramente separados do resto do espacio habitable. A sala de estar compartiméntase do resto cun tabique de ónix marrón dourado procedente das montañas do Atlas en Marrocos, cuyo corte, acabado e colocación supervisou Mies personalmente. E no medio, supervisou no Mies porque Mies era fillo dun canteiro, dun marmolista de Aquisgrán, e ele traballou de xoven, precisamente no taller do seu pai, e sabía como se cortaba e como se debía traballar a pedra. E no medio, a área do comedor é cun cerramento semicircular forrado de madeira de ébano. A zona principal da estancia do mansión ábrese á paisaxe a través dunhas grandes cristaleiras de 4,5 metros de longo que mediante un dispositivo eléctrico afúndense por completo no chan, confundindo o espacio interior co exterior e a paisaxe, unha impresión que identifica ese espacio a pesar de ser do seu tamaño. A planta sótano, que é accesible dende o interior da casa por medio dunha escaleira de caracol que está situada na cociña, inclúe as áreas de mantenimento da casa, o mecanismo das grandes finestras ou ventanas e un Modenkanner armario resistente ás polillas dedicado a guardar peles e as instalacións de aire acondicionado. Fiel á idea de que a estrutura é a base da planta libre, Mies van der Rohe mantivo a retícula na maior parte do interior, en contraste coa tabiquería. Consistía nun armazón de aceiro formado por pilares e vigas con módulo de 4,90 por 5,50, que permitía prescindir dos muros de carga e organizar os interiores para conseguir unha sensación de espaciosidade e luminosidade. As columnas, de forma similar ás do pabillón de Barcelona,
ainda que non iguales. Estaban formadas con perfís en forma de L cubertos con chapa de aceiro cromado e nos espacios interiores e de bronza nos espacios exteriores. O emprego de estrutura de aceiro pouco habitual en un edificio privado deste tamaño tiña numerosas ventaxas. Requeríanse menos soportes, podía reducirse o espesor dos muros para configurar as plantas de forma independente e substituir unha parte das paredes exteriores por lúas de cristal para que o salón fose unha estrutura diáfana. O chan das terrazas estaban cubertos de baldosas de suaves cores e as escaleiras exteriores de mármol de travertino. Entre a área principal e a social dispoñíanse o muro de onix amarelo mel con vetas brancas, parcialmente translúcido. O chan de linóleo e a parede semicircular que delimitaba o espacio do comedor de 6,90 metros de diámetro estaban chapadas de ébano procedentes de Makassar, nas islas célebres en Indonesia, que para atopalo Mies tivo que desplazarse expresamente a París. Non había pinturas nin obxetos decorativos, pero o interior non era austero debido ao emprego de materiais naturais e a outros elementos como os mobles de madeira natural e as cortinas de seda en tonos suaves. Na vila Tugendhat, Mies non se limita a solucionar cuestións estritamente funcionais, como fundamento do soporte obxectivo da arquitectura, senón que procura resolver outros aspectos de orde máis espiritual, de modo que, como dixo a propósito o arquitecto, non basta con construir ben, hai que buscar a beleza, non basta coa correcta organización da función, é necesario satisfacer as necesidades espirituais do home. Tampouco a técnica por si mesma pode dar como resultado formas verdadeiras, é necesario que a vontade espiritual prevaleza sobre ela. Fago un descanso para tomar un pouco de auga, pero, bueno, insisto neste tema porque polo que vades ver a continuación. O custo da obra foi moi elevado debido ao sistema de construción, aos materiais luxosos, ao aire acondicionado e á fachada de vidrio que se oculta no sótano. As superficies das diferentes dependencias eran grandes e abertas en comparación coas das casas medias da época. E como o diñeiro era o de menos para os Tugendhat, deronlle carta branca ao arquitecto encargándolle a decoración interior que ofreceu a Mies a posibilidade de materializar en detalle as súas ideas arquitectónicas e do diseño de mobles sen ningún tipo de restricción. Mies diseñou o mobiliario da casa en colaboración con Lily Reich, os armarios empotrados dos dormitorios, o sofá de 4 pezas, as mesas do despacho, as cadeiras de tipo Burno e Tugendhat, de tubo curvado de aceiro cromado e a amplia mesa de comedor para 24 asentos de madeira de peral negro sobre unhas patas de aceiro fixadas ao chan. Os mobles xeralmente sitúanse sobre alfombras brancas ou agrisadas, a maioría de nova adquisición acorde co resto do diseño. Vidros opalinos e cortinas de seda gris, prata e negra e outras negras e brancas. Outras cortinas con carrís no teito permitían separar os diferentes ambientes da sala. A alfombra de diante da parede de ónixe era feita a man de cor clara e a de detrás da parede dunha cor marrón máis oscura. As alfombras persas de gran colorido da zona do piano elixíronas os donos da casa vinculados á industria textil. As dúas cadeiras tipo Barcelona están cubertas con pel verde, esmeralda e a chaise longue de pel vermella rubí. O resultado final é un espacio libre de cheo de colorido, asolagado polo luz e rodeado da natureza. Mies diseñou a xardinería tamén en colaboración, ahora sale aquí este diapositivo que está fora de sitio, que son o detalle das columnas, comparando a da esquerda, a miña esquerda é a do pabillón de Barcelona e a da dereita é a da vila Tugendhat.
esa línea fina exterior que se ve é o revestimento de aceiro cromado, de aceiro inoxidable. Diseñou a xardinería en colaboración coa pasaxista Greg Roder. Ao final da escalinata da fachada sur que baixa ao xardín, ábrese alzábase un gran salgueiro, un árbol, un salgueiro xusto diante do comedor, e aínda que a árbore hoxe desapareceu, nos planos orixinais aparece representado como se ao redor del pivotara toda a composición da casa, e non hai dúbida de que debeu de formar parte do seu deseño do xardín e dos espacios exteriores da mansión. Se o pabellón de alemán da Feira de Barcelona de 1929 atopara un recoñecemento unánime por parte da crítica, na mansión Tugendhat as opinións foron dispares. Philip Johnson foi un dos primeiros que se interesou pola obra de Mies van der Rohe e que intuiu a súa importancia, a importancia que este iba a desempeñar na historia da arquitectura. Salvo el, por entón responsable da sección de arquitectura do MoMA, do Museo de Arte Moderno de Nova York, que, tras visitar a casa en 1931, comparouna co Partenón, pero en xeral tivo unha fría acollida e non só foi ignorada pola prensa coetánea, senón tamén por prestixiosos historiadores e críticos especializados. O analista suizo Sigrid Giedion, un dos máis entusiastas propagandistas da arquitectura moderna, no seu tratado Espacio, Tempo e Arquitectura, edición de 1968, tan só lle dedica 3 liñas destacando a súa interpretación do espacio, non ocultando a impresión de estar sometido a unha existencia de acuario, nin que o exterior non posúe a liberdade da disposición interior, pero non incluiu ninguna sola fotografía. O historiador Nicholas Pevsner nin siquiera a incluye na primeira edición do seu libro Breve Historia da Arquitectura Europea, de 1943. O arquitecto e fotógrafo vanguardista checoslovaco Karel Teiger, un personaxe moi curioso, considerado como un dos principais representantes da vanguardia checa dos anos 20, defendía que o único obxectivo e o alcance da arquitectura moderna era dar solución científica ás tarefas exactas da construción racional, e definiu a obra, a Casa Tugendhat, como o colmo do esnovismo e un exemplo da dirección errónea que tomara a arquitectura moderna. Este mesmo crítico, Karel Teiger, escribiu un libro titulado Anti-Corbusier, editado precisamente pola Escola de Arquitectura de Barcelona, acusando ao arquitecto suizo de abandonar o funcionalismo racional e converterse nun elitista, a Le Corbusier. Ata tal punto chegou esta polémica entre arte e funcionalidade que a propia familia Tugendhat saiu en defensa da súa casa para demostrar que as súas expectativas de toda índole foran totalmente colmadas. Os representantes checos da ortodoxia marxista foron moi críticos, porque vían nela unha traición manifesta aos principios básicos do movimento moderno, aos seus exagerados custos e ás súas exageradas dimensións. Ao parecer, o edificio custou 10 veces máis que a villa Saboya de Le Corbusier, e tan solo o precio do muro de ónex, ao parecer, equivalía ao valor dunha casa unifamiliar. Aínda que non se coñece o custo total da obra, estimouse que sería aproximadamente de 5 millóns de coroas checoslovacas da época. Si esta valoración fose correcta, por este precio poderían construirse case 30 viviendas unifamiliares do mesmo tamaño. A mansión foi habitada pola familia Tugendhat pouco máis de 7 anos,
pois en 1938, ante a entrada dos nacionalsocialistas en Checoslovaquia, decidiron, a familia Tugend decidiu emigrar primeiro a Suiza e logo a Venezuela, e a mansión declarada propiedade xudía abandonada e foi confiscada en 1939 pola Gestapo, modificado o seu interior para adaptala ás oficinas da aviación alemá. O propio Willy Messerschmitt, diseñador dos avións de combate da Luftwaffe, tiña o seu aposento na vila. Durante este tempo desapareceron moitas pezas de valor, entre elas a parede circular de ébano e o busto colocado sobre un pedestal cuadrado, obra do escultor Willis Lemblom, que xa mencionei anteriormente. Era un torso dunha moza que volve a cabeza. Este escultor foi máis conocido por esa figura xacente, como lles dixe. En abril de 1945, Brno foi liberada polo Exército Vermello, instalándose na vila unha unidade de cabalería que deteriora o pavimento de linóleo branco e utiliza parte do mobiliario para facer lume. Nun artículo da revista Die Form de 1931, o historiador Justus Bier pregunta: pódese vivir na casa Tugendhat? 1931 é cando prácticamente se acababa de construir a casa. E o mesmo historiador contesta: é unha peza de exposición, non unha casa, e como tal os seus valiosos espacios e os seus rechamantes mobles eliminaban tanto a intimidade como a individualidade. A esta crítica respondeu na mesma revista a mesma Grete Tugendhat, dicindo: nunca tiven a sensación de que os espacios fosen valiosos, senón máis ben austeros e nobres, pero non dun modo opresivo, senón liberador. É certo que non se pode colgar ningún cadro no espacio principal, da mesma maneira que non se pode introducir un moble que destrúa a uniformidade estilística do mobiliario orixinal, pero por esa razón a nosa vida personal está reprimida, se pregunta, ao que apostillaba. O veteado incomparable do mármore e da textura natural da madeira non ocupa lugar da arte, senón que máis ben participa na arte, no espacio. É onde está aquí a arte. No espacio arquitectónico é onde está aquí a arte desta casa. Interesante reflexión, máximo cando é expresado por unha persona que na súa colección figuraban algúns cadros de Van Gogh. A actitude de Mies basculaba nos últimos anos de Alemania entre unha conflictiva mezcolanza de indiferencia cara á política nacional en xeral, hostilidade cara á incultura nazi en particular, dedicación aos principios arquitectónicos e desexo de construir con independencia de quen llo pedise. Foron anos moi difíciles nos que a loita pola supervivencia erosionaba os máis altos principios personais. Desde a clausura da Bauhaus que el dirixía en Berlín, Mies estivera vivindo a conta dos dereitos de autor da venda do mobiliario que desde 1931 se fabricaban en serie, hasta que os nazis repudiárono, deixándolle nunha situación financiera precaria. No fondo, tratábase dun home que, despois de todo, no prazo de 8 anos deseñara un monumento a 2 mártires comunistas, un trono para un rei español, un pavilón para un goberno socialista moderado e outro para un estado totalitario enérxicamente dereitista. Nesta situación, o lóxico era abandonar Alemania. Chegáronlle ofertas das universidades americanas e do MoMA,
e en 1937 acepta a invitación da familia Resort para realizar o diseño dunha casa de verán para eles e para instalarse en Nova York. Abandona a súa familia, rompe as relacións coa compañeira sentimental e profesional Lily Reis e sen saber nenhunha palabra de inglés márchase a Estados Unidos, país onde foi moi ben acollido e puido encetar unha nova etapa, un novo episodio profesional e artístico do que resulta moi ilustrativo a derradeira imaxe desta casa para a doutora Farnsworth. Paso ahora a continuación a falarvos un pouco máis da vila da casa da Villa Saboia. Vai nos axudar aquí Lucía porque teño en outro PowerPoint e seguramente eu voume facer un lío. Bueno, pois vamos a falar agora de outra vila, como dicía a presentadora, paradigmática. Aquí o feito paradigmático é un pouco diferente do de Mies van der Rohe. Mies van der Rohe foi efectivamente acusado pola crítica, polos seus compañeiros de profesión, sobre todo en Checoslovaquia, que había unha escola, como dixen, moi crítica. E digo, na casa da Villa de Saboia, o seu paradigmático, o seu modélico, tamén ten as súas luces e as súas sombras, como poderemos ver a continuación. Tras a Revolución Industrial, o mundo avanzaba cara á modernidade, explorando unha linguaxe arquitectónica completamente nova. Todo isto que digo seguramente é aplicable ás dúas casas, non? A forma do edificio debía ser tan simple como fose posible, sen engadidos ornamentais, buscando unha linguaxe inspirada na industrialización válida para todo o mundo. Abandónanse os estilos históricos e entran en xogo novos factores como a adaptación á función e a aparición de novos materiais como o aceiro, o formigón e o vidrio. Entrados no primeiro tercio do século XX, instálase na maioría das conciencias a idea de que o progreso técnico era inevitable porque ia posibilitar a evolución da arquitectura e da sociedade. Neste contexto, encádrase o pensamento de Le Corbusier acerca da idea da técnica que, conxuntamente cos conceptos de industria, máquina, infraestructura, tecnoloxía e construción, constituen os referentes para a concepción das súas obras, logrando unir unha tradición clásica e idealista. A arquitectura reside en principios eternos e leis inmutables, co positivismo francés e o historicismo alemán de corte hegeliano, para quen o valor arquitectónico é relativo e depende de cada momento histórico. Admiraba do mundo da ciencia e da máquina, admirador do mundo da ciencia e da máquina, Le Corbusier pensaba que delas, destas disciplinas, se podería extraer a estrutura profunda, matemática e xeométrica para aplicala á precisión dos trazados, ás formas e aos volumes puros, máis aló da mera imitación das súas imaxes. E máis aínda, decía que a casa é unha máquina, non porque nela se realizase unha función segundo un procedimento mecánico, senón porque a precisión con que elaboraba o seu trazado era análoga á perfección inherente á máquina. Para iso, manexaba dous componentes. A casa como máquina de habitar destinada a fornecer unha axuda eficaz, dilixente e atenta para satisfacer o confort físico. E a outra, a casa como lugar para a meditación, onde a beleza achega ao espírito a calma indispensable. A simbiosis e a asociación entre ciencia, máquina ou técnica e arte
é un dos argumentos capitais que percorre todos os escritos puristas ao que pertenecía o momento ao que perteneceu moitos anos Le Corbusier, na procura do absoluto a través do número e da armonía. Aínda que os múltiples traballos literarios de Le Corbusier non están somente relacionados coas artes, pois os artigos da revista L'Esprit Nouveau, editada entre 1919 e 1950, ocupáranse dos acontecementos que en todos os campos tiveron unha influencia formativa no pensamento da época. Os 3 primeiros capítulos da súa obra cara a unha arquitectura non poden ser esquecidos en ningún estudio sobre a noso tempo, porque aínda que só fora polo feito de facernos ver a beleza dos automóviles, dos avións e dos transatlánticos. A influencia social, económica e funcional desempeñan unha parte vital en todas as actividades humanas, desde a ciencia ás artes, pero hai outros factores que deben tamén ser tidos en consideración: os nosos sentimentos e as nosas emocións, cuxas capacidades son maiores do que supoñemos. Sen negar a importancia fundamental dos aspectos sociais e políticos de cada período histórico e a súa influencia na evolución das artes e a cultura, non se pode negar tampouco a importancia e influencia dos sentimentos como motor desa evolución, algo que xa tamén comentei cando falábamos da Casa Tugendhat. Le Corbusier escribiu en 1924: o século da máquina desvelou ao arquitecto novas tarefas e novas posibilidades que o fixeron conscientes de si mesmos. No seu ensaio Espacio, Tempo, Arquitectura, Giedion non considera suficiente esta explicación funcionalista e apostilla. O arquitecto ten que enfrontarse con necesidades que non son propiamente de tipo racional, distintas tamén daquelas programáticamente determinadas. Unha arquitectura viva ten que satisfacer tamén aquelas exixencias de tipo emotivo, subconsciente, que están profundamente enraizadas na nosa época. Le Corbusier soubo poñer en evidencia as afinidades existentes entre a construción en formigón armado e as necesidades e desexos humanos, e de atopar unha nova forma de entender a arquitectura. E aquí nace unha forma de enfocar o que para ele era a arquitectura moderna e o novo concepto de espacio para a conexión entre a arquitectura moderna e o progreso da técnica que levou a condensar en os 5 famosos puntos de Le Corbusier: os pilotes, pilares, a estrutura independente dos muros de apoio e do cerramento, a planta libre, a fachada libre, servindo a planta baixa tanto como sexa posible para calquera outra actividade que non sexa a vivenda, e o teito xardín. Veremos como el foi utilizando eses criterios. A Vila Savolle é a última, mas ben, non unha das últimas, é a última das vivendas puristas de Le Corbusier. Viña facendo toda esta serie importante de vivendas con este estilo. É o exemplo máis puro e máis claro da posta en práctica deses 5 puntos. A historia da vila comeza en 1928, cando Pierre Savolle, director dunha compañía de seguros, e a súa muller Eugene encargan a Le Corbusier unha casa onde poder gozar seguros, onde poder gozar os fins de semana, lonxe do tráfego da cidade, nun amplo terreo de 8 hectáreas, parte dunha idílica paisaxe próxima a París, orientado ao suroeste, protegido por un bosque do ruído do tráfico, totalmente illado e rodeado dunha ampla pradería. Os clientes nunca cuestionaron a formulación arquitectónica nin a idea do proxecto, aínda que sí e moito a súa construción. O proceso de elaboración do proxecto foi longo e complicado. Empeza
cando en 1928 Le Corbusier dibuxa nunha única folla de papel as 3 plantas e varias vistas xerais da primeira solución, que salvo pequenas modificacións manteránse ata o final. Bueno, aquí non se ve moito, pero efectivamente esta é unha folla de papel en formato DIN A1 que se conserva na Fundación Le Corbusier, onde está dibuixado personalmente por Le Corbusier o que foi o proxecto definitivo, salvo pequenas modificacións, onde é posible ver incluso pues, algúns aspectos parciais, como estas ilustracións que están na mesma folla, onde se ven esas vistas, que é a casa que existe, onde están estas vistas, esta vista, onde está esta terraza que é a que hai. Os clientes nunca cuestionaron esta proposta de Le Corbusier. Para a elaboración do proxecto, a señora Savoy, a Monsieur Mademoiselle Savoy, achegara por escrito unha relación dos detalles que desexaba ter na súa casa de campo, expresada en estos términos. Vou simplificando porque isto é un pouco largo. Quería que a súa casa fose posible ampliála dentro de algúns anos sen que implicara unha modificación moi importante. Na planta baixa quería que estuveran as habitacións tal. Na planta piso, un dormitorio de 5 por 4 metros con unha gran sala de baño, un váter pechado, un cuarto de roupa, un boudoir de 15 metros, para o servicio 2 dormitorios para a criada, con toma de auga e váter, un garaxe para 3 coches, un aloxamento do porteiro, un aloxamento do chofer, un rocho para a ferramenta e o celeiro. No salón quería iluminación indirecta, lámparas sobre... En fin, era como vedes, unha persona moi exigente, moi meticulosa, que tiña moi claro o que ela quería. Bueno, todas estas exixencias foron as que lle entregaron a Le Corbusier para facer o proxecto, que le respetaron máis ou menos escrupulosamente. No primeiro dibuixo aparece definida a estrutura da vivenda. Estas fotos salen aquí, non os quería ver aquí, pero salen aquí porque isto, despois da guerra, o edificio quedou así, prácticamente. E despois explicarei algo máis sobre isto. No primeiro dibuixo aparece definida a estrutura da vivenda, incluindo perspectivas interiores e exteriores e o remate dos cortaventos curvos da cuberta, que iba a ser unha vivenda, e moitos dos aspectos do proxecto definitivo. A circulación do automóvil ao redor da planta baixa, que, según Le Corbusier, foi un pouco que lle deu a pista sobre o que iba a ser o proxecto. A rampa que recorre as 3 plantas da casa. Entre a rampa, isto son os elementos máis característicos deste proxecto. A separación do terreo, elevando a casa sobre pilotis e eliminando a eliminación do tellado, sustituindo por unha terraza plana xardinada, e a posición dos espacios principais da vivenda, e incluso terraza no primeiro nivel para permitir contemplar a paisaxe desde ali. Este primeiro dibuixo desenvolveuse como un proxecto no mes de outubro, pero o seu elevado orzamento de 785.000 francos foi rexeitado polos seus clientes. A partir de aí iniciase un proceso de reestruturación do proxecto, fanse modificacións variadas, intentos de acomodar as partes que querían, reducindo, pero finalmente, despois de todas estas peripecias, Le Corbusier non lle acaba de gustar o que está facendo e retoman de novo o proxecto original, reafirmándose na súa proposta de facer a casa elevada sobre pilotis, de facer esta circulación en rotonda para os coches,
para que puidan chegar a cuberto hasta a porta de entrada. Esta é a planta baixa, onde se ve, bueno, a circulación. Os coches entran pola parte posterior, da que aquí na casa non hai parte dianteira e parte traseira, non hai fachada principal e fachada secundaria. En realidad son todas iguales, teñen a mesma equivalencia. A circulación do coche sería por aquí, ao redor, aquí pararía, esta é a entrada, aparcarían os coches, tres coches grandes da época, que despois irei explicando. Entón, presenta aos clientes no mes de abril de 1929 unha reducción do 10% da superficie, elimina a habitación da planta cuberta, que era, ele consideraba que era a habitación principal, acurtando o tamaño da malla estrutural, que pasa de 5 por 5 a 4,75 por 4,75, para reducir o orzamento, que baixa a 487.000 francos. O custo final da construción foi moi superior ao previsto, 815.000 francos, o que provocou un agrio enfrentamento entre Mademoiselle Savoye e os arquitectos. A edificación defínese finalmente dentro de un rectángulo de 19,25 por 21,5 metros. A superficie ocupada en planta de 413 metros cuadrados. A planta baixa, incluindo o garaxe, 205 metros cuadrados. E a planta primeira para a vivenda, 270 metros cuadrados, unha superficie de terraza de 138 metros cuadrados. As vistas do plano da planta primeira, con esa importante zona de terraza, a rampa que accede desde a planta baixa e despois continúa para ascender hasta a planta da cuberta, a sala de estar de importante superficie, toda aberta, toda cristalada, donde tampouco, según a propietaria, non se podían colocar cuadros, non había espacio para colocar obras de arte. A casa ofrece unha imaxe técnica, maquinista, totalmente nova, con fachadas tensas como de pel estirada, utilizando carpinterías a faces exteriores e unha nova sintaxis evocadora da lixeireza e da ingravidez, totalmente allea ao aspecto macizo da construción da época, pero non chega a satisfacer as comodidades e desexos dos propietarios. Aínda así, a vila foi declarada Patrimonio da Humanidade da UNESCO pola súa excepcional contribución ao movimento moderno. Le Corbusier. Vamos falar un pouco do personaxe. Charles Edward Jeanneret. El e Pierre Jeanneret, dous primos de orixen suizo, dunha pequena población, eran primos, irmáns. Pierre tiña unha formación técnica adquirida na Escola de Belas Artes, mentras que Le Corbusier era un autodidacta que no estudio de Perret, un gran arquitecto parisino, aprendeu a técnica do formigón. E no de Peter Behrens en Berlín, onde coincidiu con Mies van der Rohe e Gropius, o que era a vida profesional. Viaxou por Europa e Oriente, dibuixando os edificios que lle interesaban. Foi pintor vinculado co grupo purista, polemista, etc. Le Corbusier adoitaba aparecer polo despacho polas tardes, pois dedicaba as mañáns á pintura. Mentras tanto, Pierre suplía esas ausencias e non sempre coincidían nas súas opinións e solucións, o que daba lugar a discusións. Discusións das que disfrutaban moito os colaboradores, porque podían aí sacar moitas conclusións, non? O que daba lugar a discusións. Algúns dos testemunhos de Pierre resultan moi elocuentes. Dicía Pierre: o encontro con Le Corbusier abriume unha vía de acción. O meu gourmand representaba a potencia, a oposición posible. Corbu manifestaba a súa oposición contra Perret, o que me permitiu tamén a min romper coas miñas amarras de alumno. A nosa colaboración
facíase posible porque eu era moi flexible con Le Corbusier, quen se concibía como amo absoluto. Isto eu na charla que din aquí sobre Xenakis xa din algunha pista sobre eso, porque, bueno, cando se molestou porque aparecía o nombre de Xenakis ao lado del no pabellón da feira de Bruselas de 1958, molestoulle tanto que cando chegou despois das vacacións chamounos a todos e dixo, bueno, xa aprendistedes bastante, xa vos podedes ir, e botónos a todos fora, non? Quitoulles a chave, cambiou a pechadura. Este era o temperamento deste gran creador, porque isto non implica que non fora un grandísimo arquitecto, e que foi o que deu unhas pistas para a creación dunha nova maneira de entender a arquitectura, e da que todos estamos aínda disfrutando. Pero tamén resulta elocuente a opinión expresada por Le Corbusier. Decía Le Corbusier sobre Pierre: entre Pierre e eu sempre houbo unha confianza ilimitada, total, a pesar das dificultades da vida, a pesar dos inevitables diverxencias, aínda que os nosos caracteres ao longo dos anos foron de mellor a peor, a amizade perdurou. A miña obra arquitectónica só existe porque existiu un traballo de equipo entre Pierre, Jeanneret e eu. É unha obra común ata o momento. Isto escribiu en 1967. A partir dese ano a cousa foi distinta. É unha obra común ata este momento, cando as circunstancias da vida e os vos amigos separáronnos. Bueno, os vos amigos, exactamente non sei a que se refire nesta frase, pero bueno, Le Corbusier, entre ese mundo de sombras que comentamos, bueno, dicen que cando a ocupación alemana tuvo un comportamento un tanto raro, ¿no? Que se foi precisamente co goberno provisional, que conviveu cos nazis durante algúns anos, mentras que Pierre Jeanneret era un home pois que non transixía coa situación, ¿no? Pero bueno, como digo, estas son sombras que a veces ocurren, pero que eso non o digo ni moito menos para quitarlle méritos nin valor á súa arquitectura e a colaboración entre os dous, ¿no? Entre os colaboradores presentes no estudio de Le Corbusier, por ali pasaron infinidade de arquitectos que depois foron grandísimos arquitectos. Eu coincidín en Colombia con algúns deles que son grandes arquitectos colombianos. Bueno, pois para a colaboración en esta obra, concretamente na Villa Saboya, estaban presentes no estudio Albert Frey, que tuvo ao seu cargo a maior parte dos dibuixos do proxecto, Alfred Roth, José Luis Sert, Cunio Mallecaba, Charlotte Perriand, unha colaboradora de Le Corbusier que tuvo moita importancia na elaboración de moitos dos diseños de mobles de Le Corbusier, a cheslón, o sillón, etc. Norman Rizard, Eugene Rosenberg e Ernest Weissman, entre outros, ¿no? A testemunho de Le Corbusier tanto sobre a maneira de enfocar os proxectos como dos criterios manexados resulta moi elocuente. A vila, falando da vila Tugendal, foi construída con gran simplicidade para uns clientes totalmente desprovistos de ideas preconcebidas nin modernas nin tradicionais. A súa idea era simple: dispoñían dun magnífico lugar con prados rodeados de bosques. Querían vivir nun campo a 30 km de París. Chegamos á porta na casa do automóvil, e o mínimo arco da curvatura dun automóvil é o que proporciona as dimensións da casa. Bueno, isto era a súa opinión, isto que xa comentamos, que o cercome circulaba por aquí ao redor, paraba aquí diante da porta de entrada e aquí deixaba o aparcado, ¿no? O coche métese debaixo dos pilotes, dá unha volta ao redor dos servicios comuns, chega á porta do vestíbulo, entra no garaxe ou segue o seu camiño para retornar. Vele aí o fundamental da casa. Dice o Corbusier, vele aí o fundamental. A vista é moi fermosa. A erva e o bosque tamén. Tocarémola o menos posible. A casa asentarase no medio da erva como un obxecto, sen perturbar nada. Só estará
Se estás na erva, non vas ter unha vista afastada. Ademais, o céspede é insalubre e húmido para vivir nel. En consecuencia, o verdadeiro xardín da casa non estará no chan, senón a 3,50 metros sobre el. Será o xardín colgante, cun pavimento seco e saludable. E desde este chan, desde que se verá, terá unha perfecta contemplación da paisaxe, moito mellor que se te quedaras na planta baixa. Pero seguimos o camiño. Desde o xardín do primeiro piso, sóbese pola rampa até a azotea da casa onde se atopa o solario. Nesta casa hai un verdadeiro paseo arquitectónico que ofrece aspectos constantemente variados, inesperados e ás veces sorprendentes. É interesante dispoñer de tanta diversidade cando, por exemplo, desde o punto de vista construtivo, elixiu un esquema de pilares e vigas dun rigor absoluto. Aí se ve na foto que, efectivamente, o maior rigor xa non se pode ter. Eran pilares marcados cunha separación constante, non? Cuberta plana, non hai tellado, sobre a que se sitúa un xardín e a terraza protexida por eses muros, eses cortaventos de formas circulares para desviar seguramente o vento. Espacio interior libre, debido á estrutura en base de pilares, aos que non hai muros de carga e só tabiques, fachada libre de elementos estruturais de forma que se pode multiplicar as aperturas acristaladas e deseñarse sen condicionamentos nin impedimentos. E o que se ve aquí, esa ventana non está interrompida por ninguna parede, por ningún pilar, porque os pilares, como se ve na fotografía, están retrasados e a ventana pasa por diante deles. Xanelas corridas nas fachadas para conseguir unha profusa iluminación natural no interior, o que se chamaba fenetre a longuer. Tamén Siegfried Giedion inclúe no seu ensaio Espacio-Tempo-Arquitectura unha descripción moi elocuente. Esta casa é un cubo baleirado polo sureste ou suroeste, que se levanta sobre columnas, non dispón dunha fachada principal nin outra anterior e outra posterior, e para chegar á entrada é preciso dar a volta á casa. A sala de estar, de 5 metros por 14, ten un dos seus lados ventanais apaisados con persianas corredeiras. A terceira parede, fronteira da terraza, é de cristal desde o pavimento ata o ceo raso, en preto preto das 2 terzos da súa longitude. A rampa da vía Sabolle divídese en dúas seccións, unha parte interior e outra parte exterior. É imposible abarcar a Villa Saboia a primeira vista, desde un só punto de observación, e literalmente unha construción segundo o principio de espacio-tempo. O corpo do edificio é literalmente unha construción segundo o principio de espacio-tempo. O corpo do edificio presenta ocos en todas as direccións, por encima e por debaixo, por dentro e por fora. Se efectuamos unha sección transversal en calquer punto, iso permitirános discernir o espacio interior e o exterior, penetrándose ambos inextricablemente. A planta baixa está ocupada polo hall e as dependencias para o servicio, e conta cun gran garaxe capaz de albergar 3 automóviles da época, substituindo o espacio que antiguamente ocupaban as cuadras e os cabalos, algo que foi un fito de gran adiante para o seu tempo. Na parte frontal e próxima á entrada rodada atópase a entrada a pé, fronte á cal se abre un hall que conta con 2 elementos principais: unha escaleira de caracol e unha rampla que percorre de baixo arriba todo o edificio e que constitúe a súa espiña dorsal. Aquí vese claramente esa terraza da planta primeira, que é onde se facía a vida, con esta enorme cristaleira, corredeira, que comunica o interior co exterior.
non é a solución similar á que vimos antes da Vila Túgueda, porque estas cristaleiras, como dixen, de 4,5 metros de longo, ocultábanse no sótano, baixaban como un mecanismo eléctrico, como se fora un ascensor. A Vila Saboia foi proyectada por Le Corbusier como paradigma da vivenda como máquina a habitar, onde as funcións da vida diaria volvense fundamentais para o seu deseño. O movimento dos coches para entrar ao interior da vivenda foi o detonante para concebir o edificio. Tamén resulta destacable que a vivenda fose concebida como un obxeto que se pousa sobre o terreo, totalmente independente do mesmo, podendo ser colocada en calquera lugar do solar. A arquitectura deste xeito igualase a aeroplanos, automóviles ou transatlánticos, co obxectivo final de producir vivendas en serie, características que foron asumidas como a vivenda como fundamentais para a primeira xeración da arquitectura internacional. Teño que beber un pouco de auga, porque, como vos dixen, ando ben estes días bastante fastidiado da corxa. A vivenda foi habitada polos seus donos durante un corto espacio de tempo. O edificio terminouse en 1929, pero tras a invasión alemán de Francia en 1940 foi abandonado, bombardeada e incendiada durante a Segunda Guerra Mundial e ocupada polo exército alemán, aproveitando a súa posición estratégica como observación para a observación aérea. Cando rematou a guerra, os propietarios non quixeron restaurar a vila, e a vila foi alugada para a explotación dos campos circundantes. En os últimos anos deste período chegou a utilizarse como club de xuventude, ata que no ano 1962 foi declarada monumento histórico por parte do goberno francés e procedeuse a restaurala, xa que se atopaba nun estado de ruína. Actualmente é unha casa-museo dedicada á vida e obra de Le Corbusier. Le Corbusier afrontou o problema da vivenda con moita perspicacia, lixeirou o peso da casa utilizando elementos disponibles para uso da industria. Os pilares xa foran empregados, os pilares finos pilares, en moitos grandes almacenes. As finestras, as ventanas apaisadas eran usuarios de establecementos industriais e as rampas empregábanse en moitas estacións ferroviarias, pero Le Corbusier liberou eses elementos da súa existencia cotidiana e utilizounos para concibir espacios cunha nova linguaxe arquitectónica. Na introdución á segunda edición dun traballo meticuloso e amplio de José Queglas sobre a Vila Saboia, Jean-Marc Saboie, neto dos seus primeiros propietarios, confesa, o neto dos seus primeiros propietarios, que ignora o motivo que conduciu a súa avoa, Eugène Saboie, o 8 de xuño de 1928 a visitar a Le Corbusier para encargarlle a súa casa, porque o que ela quería era unha casa moderna e non un castelo, nun impoñente como pretencioso, como correspondía á súa posición social e económica. Tampouco se trataba de lanzar un manifesto, e menos aínda deixar unha obra maestra para a posterioridade. Como vedes, unha opinión moi crítica ao neto. Simplemente querían unha casa de campo, evidentemente moderna, e ser felices nela. Estaba claro, di Jean-Marc, se a miña avoa lle falaran nesa reunión do 8 de xuño da máquina de habitar, a reunión de xuño fose a última. Nas súas breves palabras, Jean-Marc ratifica o que era sabido, que a vila resultou moito máis cara do previsto, que molestou ao seu avó con máis motivo porque a calidade da construción non deixou de carrexar problemas e contribuiu, sin dúbida, ao seu rexeitamento a restaurala despois da guerra. A inadecuación entre a xeometría
do proxecto e a súa construción, motivada seguramente pola submisión a unha formulación idealista en detrimento da coherencia construtiva, foi tal vez unha das causas dos problemas de execución e durabilidade do edificio. A Vila Saboia exemplifica moi ben a promenade Le Corbusierana, concebida como unha secuencia de espacios que manifestan ao seu percorrido o carácter dinámico que debía ter a nova arquitectura en relación coa moderna visión cambiante da ciencia e os novos medios de locomoción, ata o punto que algúns críticos chegaron a dicir que parece estar construída máis en función de como vai ser vista que como vai ser habitada, o que podería tratarse dunha máquina para mirar en lugar dunha máquina para habitar. A investigación sobre a Vila Saboia foi paralela á do movimento moderno no seu conxunto. A percepción formalista do edificio acabou dando paso a unha visión máis crítica, baseada en como se produciu o deseño e como funcionou realmente a casa para os seus usuarios, chegándose á conclusión de que o arquitecto non logrou facer un espacio que os propietarios puidesen habitar cómodamente, porque, señores e caballeiros, resulta difícil vivir nun manifesto. Moitas gracias. Bueno, moitas grazas, Pepe. Aquí hai... Estendíme máis do debido, seguramente. Sí, bueno, pero hai moita tela que cortar, sí. Aquí todo o que nos estiveches contando. Seguro que hai algún comentario, alguna pregunta na sala. Sí, Miriam, por favor. Yo quiero decir que cuando fui con mi padre a visitar la Virgen Muerta, yo era joven, en esa época mi padre tendría 60 y algo, 70, no sé. Dijo que le encantaría vivir en esa casa. Quedó enamorado de esa casa. Otra cosa que no dice ningún libro es que los famosos 5 puntos los hizo antes de los 30 años, antes de los 40 años, a los 30 y pocos. Con lo cual es normal que a esas edades se tengan ideas así tan absolutas. Y por otro lado, lo que nadie dice, que esa casa es perfecta desde el punto de vista de la, que se me van las palabras también, de bueno, la sala, toda esa gran cosa que era el patio, mira al sur, o sea que tiene la posibilidad del sol. El oeste lo tiene cubierto con el patio. Al este dan los dormitorios y la cocina. Quiero decir que no es solamente un panfleto abstracto, sino que también yo entiendo que tiene un montón de aportes desde el punto de vista de la vivienda. Lo que pasa es que se metió con una tecnología nueva y seguramente descontroló todo el costo y todo eso. Pero que no me parece una casa tan como abstracta, sino que cuando estás en ella es una casa que para vivir me parece que es interesante. Bueno, Le Corbusier fue un inventor, en realidad foi un inventor, aparte de un gran arquitecto. Él, durante toda a súa carreira profesional, experimentou con moitos materiais, con moitos sistemas, e fracasou en casi todos, porque foi dos primeiros que en Francia utilizou un muro cortina na Armada, no edificio de Armada de Salvación, ¿no? do Exército de Salvación. Nese muro cortina, iso hai un libro moi interesante deste profesor da Universidade de Valencia, de Cusco, bueno, de Torres Cusco. Fai un análisis moi profundo de toda os fracasos técnicos en toda a súa vida. Bueno, as viviendas, por exemplo, de Pessac, ese conxunto de viviendas de Pessac que son preciosas, son moi interesantes,
bueno, non queda prácticamente ninguna no estado original, porque todas tuveron cantidad de problemas, de filtracións, de augas. Claro, non había os sistemas de aillamento que temos hoxe en día, non había sistemas de impermeabilización fiables. Todo eso era experimental, estábanse sobre a marcha, estábase inventando. O sistema de calefacción do que se queixaba moito Mademoiselle Savoy era que sempre facía frío na casa, non eran capaces de quentar a casa porque non se podía vivir ali, non? Eu supoño que con esta última restauración todos esos problemas quedarían resoltos, pero como dixen, os clientes estaban moi contentos con esa idea da casa, a configuración da casa, a orientación, a posición das partes, esta separación do terreo, todas estas explicacións que acabamos de ver, todo eso aos propietarios gustaballes, non? O problema era que era invivible. Eu recordo, bueno, ahora derribaron, pero ali cerca de onde vivo eu, aquí na Coruña, había unha casa dun arquitecto que foi moi famoso, construiu unha vivienda para él mesmo, que tiñan que ter a calefacción encendida todo o ano, non conseguían ter unha temperatura uniforme que fora confortable. Entonces, para que estuera confortable tiña que estar encendida permanentemente, ¿no? O que comprou a casa, o primeiro que fixo foi derribala, porque era imposible. Era unha casa además hermosa, preciosa, moi bonita, ¿no? Bueno, pues foi o que lles pasou a familia de Savoy. Renunciaron a, despois de que lles correspondía volver a usala, renunciaron a arreglar a casa porque dixeron que non se vían con ánimos, non se vían capaces de poder, solamente foi posible cando houve unha restauración, hoxe en día supoño que utilizando procedimentos moi actuales que non había naquel momento. Bueno, sí. Mira, bueno, buenas tardes y muchas gracias por esto. En una de las últimas diapositivas que pusiste, en donde se ve la sección de la rampa, y aprovechaste para hablar del interior, el exterior, la promenade, me llamó la atención el sótano. Aparece un sótano. Si bien en la villa de Mies citaste el sótano, lo que iba ahí ubicado, cómo se alojaban ahí incluso las cristaleras, y cómo se accedía también, a través de qué escaleras se accedía. Fíjate tú que tengo estudiada yo esta villa saboyana. No sabía yo de este sótano. É un sótano moi pequeno. Creo que era para instalacións, non creo que tiña para outra instalaciones. Y el acceso que es a través de la escalera... Non é un espacio habitable. Non é un espacio habitable. Vale, muchas gracias. Sí, algo máis Sí. que comentar? Sí. Bueno, La casa esta... ¿Cuál de ellas? La Villa Saboy. Hay que verla, ¿eh? En el momento en que estás dentro, te das cuenta de que ya no se pueden hacer casas normales y corrientes de tabique, pasillos y cosas de estas, ¿no? Es decir, te cambia la mentalidad absolutamente hacia otra forma de vida también mucho más abierta, pues mejor, ¿no? Todo eso que decía la señora esta, bueno, pues podía haber hecho otra casa, otro arquitecto y tal, no se merecía esta casa, pero no. Bueno, Sí. Algo máis? no, quería decir que sobre estes dous grandes arquitectos, eu aquí non intentei ni moito menos cavar nada da súa creatividade nin da súa, pero si constatar de que hai sobre todo, a ver, vamos a decir algo que foi moi polémico sobre o seu comportamento na sociedade. Eran, supoño que en outras profesións tamén debe de pasar, non? Está aquí Margarita Viso. Eu quería preguntar, no mundo da música, porque claro, estes homes tiñan unha entrega tan grande, unha dedicación tan intensa á creación arquitectónica, que pasaban bastante do que ocurría no mundo. O sea, que non... Mies van der Rohe estaban facendo barbaridades o partido nazi. Él decía, bueno, non se preocupe, isto é pasaxeiro.
claro, chegou un momento que xa non podía aguantar máis porque el afiliouse, firmou un manifesto a favor de Hitler, non? El e moitos máis intelectuales alemáns, non? Esta historia non é necesario traela a colación, pero a situación era tan mala despois da República de Weimar, había unha situación económica tan preocupante que, como digo, Mies van der Rohe pasou unha época 3 anos que non tiña ningún traballo, que non tiña de que vivir prácticamente. Como dixen, vivía dos royalties dos muebles que diseñara. Entonces chegou o momento e dixo, bueno, pois vou facer un acercamento a ver si este novo goberno me vai a facilitar, me vai a proporcionar algunha salida, non? Que non había, non? Entón foi cando firmou el con outros esta carta de apoio ao réximen de Hitler, non? Incluso se incorporou a algunha asociación cultural hasta que veu que non lle daba resultado, porque el facía para ver si podía participar, colaborar nese novo mundo que preconizaba o nacionalsocialismo. E dicía, bueno, pois eu tamén teño ideas para este novo mundo, non? O sea, desde a arquitectura, e a ver si son capaz de canalizalas a través deste. Cando veu que eso era imposible, pois xa dixo que non podía, pecharanlle a escola Bauhaus, que aquel momento dirixía en Berlín, e dixo, bueno, a partir de aquí xa vexo que eu aquí non teño nada que facer. E foi cando marcha a Estados Unidos, volve a recoller 4 pertenencias, incluso ainda con a esperanza de que podía quedarse, e foi cando veu que non podía, abandonou e largouse. Sí, non sei se... Bueno, a veces é difícil vivir en experimentos, non? Porque, claro, cando se inventa prácticamente todo, non? Pois, e a veces, pois, as técnicas tamén van por detrás do que se estaba plantexando, non? Pero, sen dúbida, tanto incluso polas louvanzas como polas críticas, está claro que estas son pezas importantes, non? Que incluso nas propias críticas aportan e aportaron a xeración da arquitectura moderna. Penso, non? Ya está. Sí, estupendo. Bueno, pois nada, moitísimas grazas e esperamos iso o próximo martes, á mesma hora, con o profesor Sora Luce, que nos trasladará a Chicago. Sí. Gracias.